Ola, moi boa xente, que tal estamos? Benvidos e benvidas unha vez máis a Non Vale Furar. Hoxe traemos unha sección que levaba bastante tempo xa sen sair á palestra. Recuperámola. Efectivamente, Vieito, hoxe está de volta a Pizarra de Mou e tiñamos moitas gañas de facer este vídeo, así que imos aló. Somos Dani Cabo E Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Despois de darlle unhas máis que merecidas vacacións de Nadal, o noso Mourazos está de volta e trae un vídeo máis que interesante. Sí, señor, hoxe falaremos dun dos equipos que maior esforzo económico realizou no mercado de verán. Un equipo que está chamado a facer cousas moi grandes na terceira división. Efectivamente, estamos a falar do Clube Deportivo Arenteiro, que foi quen de confeccionar un equipo máis que competitivo para a categoría e o certo é que na vila a ilusión está polas nubes. Só hai que desplazarse ata o Carballiño para contaxiarse dese gran ambiente de fútbol. Non é así, Mou? Razón non che falta, Vieito. Moi boas a todos. E si, Espiñedo é un deses destinos nos que hai que ir con tempo para poder disfrutar de dous dos praceres da vida. A pelota, como non, e a gastronomía. E xa sabedes que se falamos do Carballiño... Ai, Larpeiro, contanos, Mou, cales crees que son as claves deste equipo? En primeiro lugar, temos que falar da efectividade en ambas áreas, un concepto moi de moda no fútbol actual. Os de Espiñedo contan con mellor balance do seu grupo, cun máis 12 en tan só 11 xornadas. Iso é, Mou. De feito, os de verde foron quen de deixar a súa portería a cero en nada máis e nada menos que en 6 encontros. Ademais, 4 deles de xeito consecutivo, aló polos comezos da competición. Isto fala moi ben do seu guardarredes, Diego García, aínda que neste caso temos que indagar un pouco máis aló e botar un ollo ao banquiño, onde está o traballo dun tal Fran Justo. Vaya promesa a deste corpo técnico. Din que nunca é doado coller un equipo con tantas incorporacións e facer que todo funcione, integrar todo á perfección, pero neste caso podemos dicir que o corpo técnico de Justo sacou unha nota ben alta. Si, señor Cabo, é unha auténtica gozada ver como cambia o esquema de equipo nas transicións, pasando dun 5-3-2 en defensivo a un 3-5-2 en ofensivo, e viceversa. O concepto de basculación é algo que o bo de Justo implantou no sistema central dos seus pupilos e que estes entenderon á perfección. Tendo en conta que é o único equipo invicto do seu grupo, podes nos aportar algún dato máis da maquinaria verde? Ou, bueno, se os de Arzúa son o queixo mecánico, a estes poderíamos chamar o pulpo mecánico. A mandar, señor Vieito, estamos ante un equipo que crea moitísimo perigo no xogo aéreo, tanto cas continuas incorporacións dos seus laterais como a balón parado, onde arrastran cara ao primeiro pau, deixando un aclarado no segundo, que é onde doita ir o balón. Moito piropo para este Arenteiro, Crees que hai algo non que non sexan especialistas os de Espiñedo? O certo é que é un conxunto moi sólido, moi intenso, que non baixa o nivel cos trocos, pero, como diría meu pai, sempre se pode mellorar. Creo que se atopan máis cómodos unha vez por diante do marcador, xa que a contra son como frechas. Supoño que Justo estará a traballar neses mecanismos de saída de balón para darlle máis opcións aos seus. Xa vemos que tes o sistema táctico do Arenteiro totalmente controlado, Mou. Pero agora podes nos falar así de algún xogador que che chame especialmente a atención? Se só fose un... Que vos parece se destaco por liñas? Adiante, señor Mourazos, xa mencionaches a Diego García, así que se che parece, comecemos xa pola liña defensiva. Aquí metedesme nun compromiso porque, olliño co nivel, aínda que se lle preguntamos a Fran Justo cando reciba algunha oferta de algún equipo grande, seguro que elixe levar consigo a Portela, Mariña e Germán, xa por non perder a tradición. No, agora en serio. Nesta liña teño que destacar a Álvaro Naveira, que para min, baixo a miña opinión, é imprescindible nesa forma tan característica de xogar dos de Espiñedo. 11 titularidades en 11 partidos. Imaginamos que o xardiñeiro dos do Carballiño ten traballo e traballo co bo de Naveira. Seguro que ele está encantadísimo de que malle campo, claro que sí, bo sinal. E contanos, Mou, chegamos onde se coce o pan, á liña de medios, que nos podes dicir?
Non quero desmerecer a ninguén, pero nesta zona teño bastante claro. É, por suposto, criterio persoal, pero teño que destacar a Renan Zanelli. Un xogador intelixente, cun toque a balón parado exquisito, traballador, e por riba ten gol. Ese 10, que neste caso non o leva ás costas, pero que tanto nos gusta en Non Vale Furar. E contanos, Mou, que nos dis dos matadores, dos killers dos de verde? Moi difícil quedarme con un, xa que tanto Javi Pazos como Sila se complementan á perfección, creándose espacio o un a outro. Pero din que nesta parcela os goles mandan, así que vou no deixar a vosa elección na sección de comentarios. Non está nada mal o equipo do Arenteiro, iso xa sabíamos, pero coa túa análise, Mou, quedounos a todos moitísimo máis claro, coñecemos un pouquiño máis este equipo. E agora, contanos, atreveríaste cun pronóstico para a tempada regular? Xa que estamos, terei que mollarme. En base a todo analizado anteriormente, vou ser ambicioso. O Arenteiro quedará entre os dous primeiros do seu grupo e fará unha maior puntuación nesta segunda volta ca que fixo na primeira, cousa que non se antolla do todo fácil. Bueno, Mou, vemos que confías nos de Espiñedo a morte. E nós confiamos en ti, así que bancaremos os teus pronósticos e dende aquí, dende Non Vale Furar, enviamos toda a sorte do mundo ao Clube Deportivo Arenteiro. Hasta aquí a miña parte, rapaces, nada máis. Vémonos na próxima pizarra de Mou. Moitas grazas, Mou, polo teu traballo, vémonos na próxima. E a vos que nos estades vendo, xa sabedes o que vos toca. Dadelle a like ao vídeo se vos gustou, suscribidevos á canle, activad a campaíña para non perdervos as nosas vindeiras novidades e utilizad os comentarios, seguídenos en redes sociais e todo iso. Vémonos no vindeiro vídeo de Non Vale Furar, onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.